Agora hai que sumar de todos os indirectos, de todos que están traballando nas viñas, nos outros, ou que están criando animales. Imaginade o que é o ecosistema destas empresas. Estamos falando de que isto é Ourense e a potencia agroalimentaria de Ourense. Por outro lado, gracias a súa colaboración, gracias ao seu esforzo, podemos ofertar e seguir ofertando un menú de 14 euros. Sería inviable, nós non podemos asumir a diferencia de costos entre o precio do menú e o que estamos cobrando. Eles son os que posibilitan e nos facilitan que nos podamos ter un menú popular, un menú que se acerque a todo o público. E se reportamos con Santares, estivemos con o alcalde con Ema, dicindo que é un menú necesario facer, porque ao final damos un menú de gourmet auténtico, de alta calidad, a precio da hamburguesa. E estamos facendo así, pero gracias a eles. Por outro lado, nós o que facemos é o menú noso, que ustedes seguido, que tamén se vos enterou, non varía con respecto ao ano pasado, simplemente que súmase con nós Campante Morgadín, que é un novo socio nesta aventura, e nós o que facemos é un menú que denominamos kilómetro cero. Por que kilómetro cero? Bueno, pois que o produto produce en Ourense, transformase en Ourense e comercialícese desde Ourense.